Eu crieime nunha vila de Galiza, nunha vila interior, e acudín a un colexio público no que éramos 900 nenos e nenas, e casi todos os nenos e nenas viñan de escolas unitarias rurais e falaban galego. Os nenos e nenas que éramos da vila, por algunha extraña razón, por esa diglosia que sigue existindo en Galiza e que existe en Asturias, pois os nenos da vila falábamos castelán. Case todos fomos criados na casa en castelán. Escoitábamos o galego, pero éramos criados en castelán. Eu non sei por qué, pero dende moi pequena empecé a utilizar o idioma, creo que o idioma galego máis rápido que outros nenos da vila, que falaban galego en contadas ocasións. E co paso do tempo e a empezar a escribir, pois sí que me topei con moitísima xente que me decía: por que escribes en gallego? En castellano llegarías a máis gente. Pero bueno, claro, eu penso que se pode chegar a calquera parte do mundo, e precisamente por eso, cada vez que me preguntan por que escribes en galego, a resposta é seguir escribindo en galego e non deixar morrer algo que é noso, que seríamos Asturias ou que sería Galiza se eliminamos radicalmente esa parte idiomática. Pois non seríamos nós, seríamos unha parte máis dun estado e non teríamos esa personalidade, supoño. Entón a miña relación co idioma é moi positiva. Sí que utilizo, gústame escribir nas dúas linguas, pero o 80% do que escribo é en galego e quero que siga sendo dese xeito, dende logo.